See you tomorrow. Tears streaming down your face when I said I'll never let you go. When all those shadows almost killed your life, I remember you said don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes. The sun is going down, you'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound. Don't you dare look out your window, darling, everything's on fire. The war outside our door keeps raging on. Hold on to this lullaby, even when the music's gone, gone. Bueno, bo día, presidente, vicepresidenta, vicepresidente, deputados, deputadas, alcaldes alcaldesas, representantes institucionais e demais personalidades e convidados que hoxe estades aquí connosco. E tamén a todas as persoas que están a seguir vía streaming este acto, quero darvos a benvida a esta xornada, a este encontro. Hoxe imos facer balance, imos repasar o que ten acontecido dende o pasado 6 de xullo de 2023, o día no que Luis López tomou posesión do seu cargo de presidente da Deputación de Pontevedra. Dende entonces ata hoxe. Balance de 2 anos baixo esta máxima que podedes ler por aquí: escoitar, entender e atender. Escoitar é unha palabra que recolle o dicionario coa seguinte definición: oír con atención. Esta parte final de con atención é importante, é diferencial. Entender é chegar a saber cal é o significado de algo, comprender o que di alguén. E atender, que é, pois, prestar atención, escoitar para poder responder, é ter en conta ou tomar en consideración, é ocuparse de algo, é satisfacer as demandas. Falamos da Deputación de Pontevedra, unha institución que dá servicio a 1 millón de habitantes nesta provincia, 1 millón de persoas que atopan nos seus representantes provinciais estes tres puntos como prioridades á hora de facer política no día a día: escoitar, entender e atender. Atopan unha Deputación de Pontevedra que leva 2 anos tendendo pontes. Hoxe estamos en Vigo, a benvida á nosa cidade, a todos e a todas, e quero destacalo porque é a primeira vez que nesta cidade contamos cun acto como este. E como a viguesa, pois iso, quero agradecelo porque falábamos de atender e isto, facer balance aquí, é un exemplo práctico e real de atender a esta cidade. Para comezar esta xornada, eu quero invitar a subir aquí comigo a Luisa Sánchez, a vicepresidenta e deputada de Deportes, Economía e Impulso ao Emprego, e que escoitemos o que ela ten que contar. Un aplauso para Luisa. Grazas, Guada. Bueno, pois, bo día a todas e a todos, autoridades, compañeiros de goberno, presidente, por suposto, amigas e amigos de Vigo, da contorna de Vigo, da toda a provincia, como dicía Guada, benvidos a Vigo, benvidos á miña cidade. Hoxe, a Deputación de Pontevedra convídavos a facer con nós un breve balance dos 2 primeiros anos de goberno provincial. É verdade que este balance podería terse feito en calquera outro concello da provincia, pero en calquera entidade, en calquera parroquia, en calquer concello, todo o mundo pode falar da Deputación de Pontevedra. Todo o mundo pode contar coa Diputación de Pontevedra, porque a Diputación de Pontevedra actúa integrando concellos e tamén facéndonos partícipes dos avances de uns e de outros. Por iso, aínda, ás veces, se escoita alguna voz que quere causar división, pero non, o Goberno provincial sabe que só sabemos traballar xuntos. Só sabemos traballar xunto. E a suma das nosas individualidades, das nosas singularidades, das nosas características, convértenos en unha provincia extraordinaria para chegar moitísimo máis lonxe. Así que todos nós somos provincia hoxe e Vigo hoxe tamén é provincia. Así que, ahora centrándonos en Vigo, como responsable del área de Vigo, quiero decir que estoy muy orgullosa del trabajo que hace la Diputación de Pontevedra en Vigo. Creo que nunca, nunca en la historia de la Diputación hubo tanta implicación con la ciudad de Vigo, porque la Diputación está en cada uno de los grandes proyectos de esta ciudad, pero no solo de esta ciudad. Invirtiendo en esta ciudad también se hace provincia y ahora avanzaré, ahora explicaré lo que quiero decir con esto. Hace poco más de un año que me incorporé a la Diputación de Pontevedra y quiero agradecer al presidente la confianza mostrada y, sobre todo, a este equipo de gobierno tan maravilloso, el apoyo que siempre ha dado, siempre me ha dado y siempre ha dado a Vigo y a toda la provincia, por supuesto. Pero para mí es muy importante cada uno de los gestos que tienen con esta ciudad y lo quiero agradecer públicamente. Como decía, tengo el privilegio de representar a Vigo en la Diputación de Pontevedra y, como hablaba de los proyectos importantes que se acometen en esta ciudad para hacer provincia, me gustaría empezar por algo que todos reconocemos. Tenemos por aquí a Miguel Álvarez, ¿sí? Bien, pues una apuesta muy importante de la Diputación de Pontevedra son esos 13 millones en el presupuesto del año pasado ya para finalizar la grada de gol de Balaídos. Un proyecto que empezó en el año 2014, ya un compromiso de la Diputación, en aquel momento también gobierno del Partido Popular, y que va a finalizar con un gobierno del Partido Popular. ¿Por qué? Pues porque queremos que el Celta, ese sentimiento tan arraigado del celtismo que hay no solo en Vigo, sino también en la provincia, tenga un estadio merecedor del único equipo gallego que está en primera división. Así que creo que es una manera de hacer provincia. El Celta, el sentimiento celtista trasciende el ámbito local, sino que se lo digan aquí a Nidia Arévalo, alcaldesa de Mos, que ha recibido el 360 en su territorio, o a Horacio de Arbo, que el presidente de todas las peñas celtista es un vecino de la ciudad de Arbo. Por eso, cuando hablamos de la inversión en Vigo, también proyectamos esa inversión a la provincia, igual que sucede con el Teatro Cinefraga, un proyecto que pilotamos conjuntamente con la Xunta de Galicia y que tiene que reconvertirse en un referente de la cultura del noroeste. Pero, aunque esté ubicado en Vigo, lo que está claro es que todo el mundo va a recuperar la cultura que se va a poder disfrutar en ese teatro. Ya hemos involucrado a más de 200 agentes sociales para participar en ese proyecto, para que sea un proyecto que nace, como bien decimos, de escoitar y de atender. Y no solo estamos liderando el deporte y la cultura en Vigo. Nosotros hemos apostado por la inversión en Vigo. Ya sabéis que tenemos un convenio firmado anualmente en el que apostamos por diferentes infraestructuras elegidas por el Concello de Vigo para invertir aquí. Recuperamos 6,2 millones que se iban a perder por una mala gestión, porque no se habían realizado los proyectos a tiempo. Conseguimos recuperar esos 6,2 millones para los vigueses y para las viguesas y seguimos apostando anualmente con esos 5 millones. Hemos recuperado en esta nueva Diputación Provincial una apuesta muy importante por el apoyo a nuestras asociaciones vecinales. Hay aquí diferentes representantes a los que he podido saludar cuando he llegado y en este momento hay más de 20 asociaciones que se benefician de una ayuda que había desaparecido y que están haciendo modificaciones dentro de sus edificios gracias a esta ayuda comunitaria. Apoyamos también a 180 entidades deportivas con aproximadamente 2 millones de euros, ayudándoles en eventos, ayudándoles en su competición, ayudándoles a que mejoren y preparen muchísimo mejor sus bases. Además de incrementar, por supuesto, estos incrementos a lo largo de estos 2 años. También hemos dinamizado la cultura. Más de 1.000 actuaciones financiadas en Vigo o en cualquiera de sus parroquias. No hay No hai actuación en Vigo que no esté patrocinada por la Diputación de Pontevedra. Y bueno, a esto vamos a sumar un formato un poco más grande, que es el festival que se va a celebrar los días 29 y 30 de junio aquí en el puerto de Vigo. Tenemos aquí al presidente de la Autoridad Portuaria. Bueno, también hemos fomentado el conocimiento de la provincia de Pontevedra a través de todo el recorrido de actividades de convivencia apoyados desde la Diputación y desde el área de bienestar social. Y en el ámbito económico no hemos dejado de apoyar cuanto congreso y feria se ha celebrado en Vigo. Estamos muy orgullosos, además, de por primera vez entrar en el Comité Ejecutivo de Navalia, cosa que quiero agradecer a José García Costas, que también está aquí presente. Así que lo que vengo a deciros es que muchísimas gracias a vosotros por apoyar a Vigo. Muchísimas gracias a todos los que estáis un poquito más atrás por creer en el proyecto de la Diputación en Vigo, porque estamos hablando de casi 40 millones de inversión en estos 2 años para todos los vigueses y las viguesas, porque Vigo es más provincia. Vigo es provincia y es provincia, pues, con más recursos, más bienestar, más deporte, más economía, más cultura, más emprendimiento y hay mucho Vigo en toda la provincia y hay mucho de toda la provincia en las calles de Vigo. Esa simbiosis no se puede perder. Hay muchos vecinos, colectivos culturales que estoy viendo aquí, tejido asociativo, muchas instituciones a las que escuchar, a las que entender y a las que atender, como bien reza este lema. Así que lo que nos mueve desde la Diputación de Pontevedra es servir, servir para crecer y para mejorar la calidad de vida de todos nuestros vecinos en la provincia y, por supuesto, aquí en Vigo, cada día. Así que, si lo que queréis es trabajo, si lo que queréis es servir, si lo que queréis es apostar, me tenéis como vuestra mejor aliada aquí en Vigo. Muchísimas gracias. Cuidado con el agua. Moitísimas grazas, Luisa. Eu dou fe como viguesa de todo isto, da implicación da Deputación na cidade. Imos ver agora un vídeo no que imos escoitar a moitas e moitos de vos, a algúns destes deputados e deputadas que nos acompañan aquí hoxe. Pido un aplauso pa eles e desfrutamos do vídeo. A actividade política é aprender todos os días. Non hai día do ano no que non aprendas nada, pero o que está claro é que se ti tes un proxecto claro, e sigues a folla de ruta que te trazas, chegas a bo porto. Buenos días. Esa é unha máxima que teño na vida personal, pero tamén na profesional. É que cando me involucro ou piloto un proxecto, é o primeiro que fago. Escoitar, entender, para logo atender. E eso apliqueino xunto co meu equipo de goberno aquí na Deputación. Durante estos 730 días, estos 2 anos, a Diputación estivo, está, estará a carón dos concellos, dos colectivos e dos veciños. Cando fai 2 anos o presidente Luis López encomendoume a dirección do Museo de Pontevedra, había 3 cuestións que para min eran pivotais, fundamentais. A primeira, a reapertura dos edificios centrais do museo, que levaban 10 años pechado. A segunda, o impulso do proxecto de Santa Clara. E a terceira, a recuperación da Bienal de Pontevedra, que levábamos 16 anos sen facer. A Diputación apostou pola miña cidade, Cun investimento de máis de 20 millóns de euros que dinamizou a cidade de Pontevedra, porque a Diputación é Pontevedra é a Diputación. Estou realmente orgullosa dos investimentos da Diputación de Pontevedra na miña cidade, en Vigo. Nos dous últimos anos investiu máis de 35 millóns de euros nesta cidade para favorecer aos vigueses e ás viguesas. Nunca na historia da Diputación houbo tal investimento nesta cidade. O que nos está a facer chegar a toda a provincia e articular iniciativas, accións e medidas para todos os veciños e veciñas. Aplicámoslo no municipalismo, cando habilitamos o plan de obras e servicios máis ambicioso da historia da Diputación, o plan máis provincia que achegou os recursos que nunca antes tiveron todos os concellos. Temos uns plans desde o Departamento de Cooperación que son os máis ambiciosos para os propios concellos. O plan Máis Provincia, o plan de infraestruturas deportivas que duplicou a súa cantidade, o plan extraordinario para todos os concellos da provincia e o POM 2030. Máis de 175,4 millóns de euros invertidos nestos 2 anos nos concellos. Cando o presidente me encomendou dirixir a área de infraestruturas públicas, pois un dos consellos que me dou e que eu seguín foi pois non escatimar en recursos para que as vías provinciais sexan as máis seguras. Nestes dous últimos anos xa temos comprometidos máis de 40 millóns de euros en acondicionar máis de 1.700 quilómetros de estradas provinciais. Temos que ir da man todos se teñen que sentir protagonistas e acompañados, porque calquera acción que fagamos en calquera deles é importante para o conxunto da provincia. Estamos orgullosos de recuperar o municipalismo na Diputación de Pontevedra e tamén, sobre todo, pois, colaborar co todo o tecido asociativo da provincia de Pontevedra. A acción comunitaria é un pilar importante desta Diputación, eses colectivos que tantas actividades fan a cambio de nada, a Diputación de Pontevedra ten que estar presente e dotalos das infraestructuras e dos equipamentos para facer as súas actividades no día a día. Un aplauso. Bueno, agora imos dar paso a unha pequena tertulia. Quero pedir que suban a acompañarme aquí enriba do escenario a Gonzalo Louzao, a Fernando Mouriño, a Silvana Cristósomo e a Rafael Carrera. Por favor, e pídovos un aplauso para eles. E mentres eles suben e póñense cómodos para charlar, eu quero contarvos un pouquiño do que imos falar nos próximos minutos. Imos falar do municipalismo, que xa escoitábamos agora algún adianto, do apoio aos concellos, vaya. Imos falar tamén do apoio ao movimento asociativo. Voume colocar aquí no medio para tervos a todos controlados. Imos falar de deporte, imos falar de turismo. Imos falar de todo isto porque poderíamos dicir que son as catro grandes bandeiras do traballo que vén desenvolvendo a Deputación nestes dous últimos anos. E que mellor que abordar todo isto pois con persoas protagonistas ao final en cada un destes ámbitos que quero presentarvos agora sí ben. Na área de municipalismo temos connosco a Gonzalo Louzao, que é o alcalde de A Estrada, tamén é o alcalde máis novo da provincia. Pódese dicir o ano? Sí, sí? Son do ano 1994, así que, Pois bueno, xa o dixo 31 el. anos. Xa o dixo el. Bo día, Gonzalo, Bo día. benvido. De deporte imos falar con Fernando Mouriño, o xa expresidente da Escudería Rías Baixas, e ademais témolo aquí na semana do rally, que isto é de agradecer moitísimo, Fernando. E nada, quería darte che a benvida e tamén pois o agradecemento por acompañarnos nunha semana como esta. Moitísimas grazas. Buenos días a todas y a todos, y yo encantado de estar aquí, por supuesto, en este acto que para mí es una satisfacción de verdad. Agora falamos, agora falamos. Imos falar tamén de asociacionismo con Rafael Carrera, que vén representando a COSAPO, con máis de 20 anos de traxectoria en COSAPO, que é a Asociación de Traídas de Auga do Rural de Pontevedra. Como estás, Rafael? Pois nada, moi ben, emocionado, porque unha vez. Sentín as tres palabras. Fun escoitado, fun entendido e fun atendido. E agora estás aquí para contárnoslo. <laughs> Que maravilla, moitísimas grazas. E para falar sobre turismo, dicíamos tamén, temos connosco a Silvana Crisóstomo, dende Ideas Peregrinas. Que tal, Silvana? É a primeira franquicia de albergues do Camiño de Santiago. Benvida. E agora falaremos tamén do que foi todo isto. O xa que o mencionabas, imos partir desta máxima, desta xornada de hoxe, escoitar, entender e atender, para falar un ratiño con todos vosco destes dous últimos anos da xestión da Deputación en cada unha destas catro áreas que vides representando. Gonzalo, se me permites, vou comezar contigo, porque representas o presente e o futuro da política local, que é a que intervén de forma máis directa ao final no día a día dos cidadáns. Acabades de desfrutar das festas de San Paio en A Estrada, que foron un exitazo, foron de récord, non? Sí, bueno, estamos recuperándonos, pero xa collendo impulso porque estamos rematando estas festas de San Paio e xa estamos na semana da Rampa da Besta de Sabucedo, que ademais quero presumir de que a Deputación de Pontevedra pois pensara en ese turismo de interior para sacar bandeira dese Rías Baixas no interior e que ademais pois estamos estreando ese ben de interés cultural que onte se tomou como acordo no Consello da Xunta e que fai pois deses tesouros maravillosos da cultura que temos no interior da provincia de Pontevedra que sexan maravillosas xoias. Así que, bueno, do San Paio hasta a Rapa das Bestas, ata calquera tradición que temos na nosa provincia e que Rías Baixas e a Deputación de Pontevedra tamén promove xunto cos resto dos 61 concellos que formamos parte da provincia. Despois falaremos tamén con Silvana desa campaña de Cando Volves, desa promoción do turismo de interior. É verdade que estamos aquí falando de un montón de cousas, pero como provincia, en esta tempada sobre todo, tamén temos que presumir moitísimo de festas, o sea que sí. Queríache comezar preguntando un pouquiño polo plan extra da Deputación, porque ti podes explicarnos de primeira man esa reforma que vades a levar a cabo na Praza de Galicia, en A Estrada, ese investimento por parte da Deputación que ao final o fai posible. E é que moitas das necesidades que temos os concellos, se fora cos recursos propios que temos, sería imposible de plantexar. E nos primeiras decisións que tomei como alcalde do Concello da Estrada, eu, para que todos sepades, pois levo pouco máis dun ano despois de heredar, pois, suceder a, pois, un gran alcalde que foi José López Campos, foi pois, ser capaces de conseguir pois, financiamento para unha obra transformadora que vai a colmatar pois, a gran proceso de transformación urbana que sufriu pois o Concello da Estrada, o casco urbano, pois un dos cascos máis importantes que temos nos concellos na provincia de Pontevedra e que das prazas centrais, a sinerxia a donde naceu o Concello da Estrada, pois é esa Praza de Galicia, que quere colmatar pois, ese céntrica rúa Calvo Sotelo e que vai a ser esa guinda do pastel para facer unha gran transformación. Eso foi posible gracias a que a Deputación de Pontevedra pois, fai máis dun ano pois, planificou para os concellos entregarlle pois, uns recursos moi ambiciosos con pouca cofinanciación para que dos máis pequenos, con máis axuda, ata os que somos medianos, pois podemos desenvolver pois grandes obras e grandes transformacións como é pois esa plan extra, que é un contido extra que non temos que prescindir dos recursos ordinarios que temos para que fagamos grandes transformacións como é esta peatonalización da Praza de Galicia, como é esta reorganización do espacio urbano da Estrada e que seguro que todos os concellos pois teñen grandes proxectos que van a transformar pois as súas vilas, van a darlle resposta a grandes necesidades e o caso da Estrada en concreto pois vai a ser pois unha gran transformación moi visible e moi necesaria que vai a facer que un proceso histórico que levamos tempo facendo pois que demos chegada pois a unha transformación do centro urbano como é esa Praza de Galicia. Isto ao final tradúcese no día a día de todos os cidadáns, de todos os veciños e veciñas de a Estrada, así que máis que necesario. Moitísimas grazas, Gonzalo. Fernando, como estás? Ben, moi ben, sí, aquí, contento. Eu dicía que estamos aquí na semana do ano máis importante para vos, ao final, porque, insisto no agradecemento por acompañarnos hoxe, porque son 58 edicións, que é unha cousa, que é unha barbaridade, deste Rally Rías Baixas, que comeza este xoves, que ademais este ano, 4 anos despois, aquí en Vigo, volta por Por o tramo urbán de O Castro, e ti eres unha das persoas máis importantes na historia desta proba. Non sei como vais vivir este primeiro ano dende un pasiño máis atrás, como o levas? Bueno, a verdade é que a sensación é un pouco extraña, non? Pero, bueno, son 30 anos ao frente do club, da escudería, e estamos aí, por suposto, para o que faga falta, e, bueno, seguro que vai ser unha edición maravillosa. A verdade é que sí, é un evento que ten moitísima tradición, é un evento deportivo que ha sido capaz de unir a un montón de xeneracións, no? De todo Vigo e su comarca de influencia. E son as cousas bonitas e boas que te queda deste sacrificio, deste traballo durante todo o ano que fas, a cantidad de xente que gracias ao rally ha habido de fora, de Portugal, de Francia, de todo o estado, e que chegan aquí, é verdad que non se creen o que aquí encontran. Eso é certo. E a xente de aquí, que somos de aquí, que o vemos e que tampouco creemos. Por suposto, por suposto. Pois esas son esas as grandes satisfaccións que ese traballo creo que ben feito che dá, de aglutinar todo este poderío que é capaz de salir do rally, non? 30 anos de experiencia nisto convértenche nunha voz autorizadísima para responderme esta pregunta: canto de importante é o apoio das institucións, neste caso da Deputación de Pontevedra, para que estas cousas poidan sair adiante, poidan acumular pois estas 58 edicións? A verdade é que é imprescindible. Como calquer evento deportivo que ten tantos anos de vida, ha tido pois momentos malos, momentos bos. Fai uns anos que tuvemos que deixar de facelo porque non tiñamos o presupuesto adecuado, despois de haber conseguido estar no Campeonato de Europa. E de alguna forma tuvimos que empezar de cero. Empezamos de novo polo Campeonato Autonómico, despois seguimos pola Copa de España, pero a meta era volver a ese Supercampeonato de España donde está en este momento Rías. E aquí é donde a verdad que teño que agradecer á Diputación de Pontevedra esa axuda, ese incremento na dotación presupuestaria de casi un 80% para que este rally poda estar de novo na élite do automobilismo nacional. Claro, iso tradúcese tamén en que estemos todos facendo planes para o venres, para o sábado, collendo sitios xa, a que todo isto sexa posible. É a traducción final, que o disfrutamos absolutamente todas e todos. Rafael, se falamos de traxectoria, dicía antes, pois máis de 20 anos, ti tamén falas con moitísimo coñecemento de causa. Vouche dicir tamén que encántame que estés hoxe aquí connosco e que a Diputación poña o asociacionismo por bandeira, porque as asociacións son ao final pois parte fundamental do tecido das cidades e do desenvolvemento das mesmas. Aquí en Vigo temos a Deputación con Luisa, tamén a Xunta, está Ana Ortiz por aí, pelexando por un centro de asociacionismo que o Concello rexeita e paraliza unha e outra vez, é unha cousa que eu non entendo. E temos por outra banda un centenar de asociacións reclamando un espazo, solicitando un sitio pra poder desenvolverse, non se entende. Contigo quero falar do que está a facer a Deputación na provincia coa creación desa área de acción comunitaria con Javier Turís e coa recuperación precisamente das axudas de acción comunitaria, en concreto co desenvolvemento dos proxectos Mais Aqua e Novaqua, porque falamos de mellorar os sistemas de abastecemento e avanzar hacia unha xestión hídrica moito máis moderna e máis sostible e moito máis eficiente tamén. Así que aquí a colaboración da Coxapo foi fundamental. Ti persoalmente coñeces ben o que foi todo este proceso. A Deputación levou o exemplo de Tomiño ao resto da provincia. Entón, quero preguntarche como valoras ti, dende dentro, o traballo nesta liña que fixo a Diputación nestes dos últimos anos. Bueno, a primeira parte que teño é simplemente respirar profundamente a través daquel ano 2005, cuando 600.000 galegos tiñan un problema que parecían zonas como se fueran Etiopía. Aí era moi difícil que te escoitaran, que te entenderan e que te atenderan. Desde o rural somos xente normal, que a veces nos costa os tecnicismos, os proxectos. E eu lémbrome as primeiras andanzas, cando contabas isto. Este era un tema sin importancia, porque o rural. E eu dicía, Ficaivos cuánta xente no rural, humilde e tradicional, existen aquí. Pois isto foi un camiño que gracias a todos os compañeiros me encontro con el para pór en valor asociacións, para pór en valor comunidades. E había un problema. Eu sinto moito, porque tiña un pequeno guión, pero a primeira cousa que nos escoitou é que o rural estaba abandonado durante un feixe de tempo. Nós na provincia de Pontevedra tuvemos un plan da Diputación inicial para salvar as comunidades. Os veciños invertían moito diñeiro e aquilo desapareceu. Un bo día en Tomiño me encontro co presidente e lle digo: presidente, naquela non era presidente, temos un problema gordo e quero ver como nos podemos axudar. Transmitiu, escoitou e veu a ver. Porque eu digo vos unha cousa, vos lo podo contar, pero se non o mirandes, non é permisible. Atender. Atender, porque hai unha cousa. A agua é a cousa que menos atendemos. Pero nos can as lágrimas cuando estamos cheos de dolor. Temos un problema enfermizo no interior, cuando non a temos. Estes días de asfixia, solo con unha gota de agua nos podemos refrixerar. Despois, falle falta ao rural alegría. E que dicir destes plans donde, señor presidente, demais membros, é unha persoa que ao día de hoxe aínda non mo creo que don Javier Tourís recorrer cada aldea, ver o que ocurre nela e entendelo, non só é facer escoitar, entender e atender, é mirar para creer. Sí, podemos aplaudir, que había un aplauso aí tímido e o aplauso máis que merecido. E esta parte, eu quero tamén que ao longo deste 2004-2005, a Deputación de Pontevedra destinou 8 millóns de euros a fortalecer este texido asociativo do rural, beneficiando a máis de 1000 entidades, entre elas asociacións, agrupacións de mulleres rurais e traídas. Estamos, pois, ante unha verdadeira acción transformadora, orientada a conservar, dinamizar e fixar a poboación nas zonas dispersas, donde os recursos municipais resultan moitas veces escasos e insuficientes para facer fronte a estes traballos tan necesarios. Trátase, sin dúbida, dunha iniciativa exemplar que contribuye á reparación histórica dada esa atención do medio rural, donde ven sufrido durante décadas. Con este plan Mais Agua, con esta acción comunitaria máis con Nova Agua, é un exemplo claro do alcance deste plan que desde Coxapo queremos dar as grazas, que estas axudas melloran a auga a máis de 180.000 persoas no medio rural, modernizándoas, fortalecéndoas as súas infraestructuras, así como a través da formación e a capacitación do conocimiento de todos aqueles emprendedores rural. Protexer, cuidar o noso rural e o noso tempo é preservar a nosa tradición, salvar a nosa memoria colectiva e reactivar os soños de donde nacemos. Grazas, señor presidente. Despois seguimos falando da auga e do asociacionismo, eh? Pero temos que falar tamén, por suposto, da implicación da Deputación de Pontevedra na área de turismo. Primeiro eu quero felicitar e dar a enhoraboa porque coñecíamos nada fai un par de días. Que a campaña que mencionábamos antes, a campaña Cando Volves, da Deputación, acadou un novo galardón internacional, neste caso en Los Ángeles, agora Estados Unidos. Xa chega despois dun no Festival Internacional de Turismo de Sudáfrica e outro no de Xapón. Así que noraboa, unha vez máis, por esa peza audiovisual que amosa tamén o que dicíamos, a beleza do interior da provincia. Silvana, contigo quero falar precisamente disto, do turismo e da importancia do mesmo para a nosa provincia, porque se falábamos do camiño tamén antes con Ideas Peregrinas, ímonos ao mes de xuño e Pontevedra percorrérona 20.500 peregrinos, que a verdade é que a min é unha cifra que paréceme abrumadora, pero a verdade é que non sorprendente. Abrumadora sí, pero sorprendente non, porque vexo os peregrinos e as peregrinas cada día pola rúa, pola cidade. Ideas Peregrinas, dicía, é a primeira franquicia do Camiño de Santiago. Vemos de Tomiño, pois agora dende Tui para o mundo. É un proxecto que tes con Mónica, coa túa irmá, e antes de nada quería que nos fixeras un pouquiño unha introducción do que é Ideas Peregrinas e de todo o que estades a facer nesta liña. Moi ben. Primeiro quero dar as gracias á Diputación de Pontevedra por contar con Ideas Peregrinas para estar neste acto, porque certamente pois un fito neste momento moi importante como está o turismo e que nos podamos poñer voz, pois para nós é todo un orgullo. Certo é que os datos de xuño son extraordinarios, pero para min os que máis destacan son os de febreiro e marzo. Creo que todo o traballo que se está facendo fora para desestacionalizar contribuye moitísimo a que nos podamos manter unha estabilidade laboral, que se poda crecer, que as empresas podan continuar no camiño, non solo nos meses que tradicionalmente funcionaba o camiño. Para min foi toda unha sorpresa este ano, o mes de febreiro, o mes de marzo, xuño tamén, que era un mes que estaba un poquiño máis baixo. Entón, certamente, os datos acompañan. Outro dato que é extraordinario é o público estranxeiro. Certamente, nos chámanos moitísimo a atención como nos meses de febreiro, en marzo, xa empezamos a ter moitísima reserva, hai moitísima planificación. Iso permite ás empresas como a nosa poder organizarnos mellor, continuar pois aportando ideas no camiño. E a franquicia xurde pois un pouco fruto de escoitar os peregrinos que disfrutan do espacio que temos un espacio que damos servicio de dormida, de cafetería e almorzos, e despois temos unha tenda técnica cando a xente xa ten un dor de pés que non pode camiñar. Farmacias hai un montón, tendas hai un montón, pero cando chegas e te tomas un café e podes cambiar os calcetíns, pois é unha ese é o noso valor, non? Que aportamos un servicio integral á experiencia do camiño. Entón, de escoitar, tedes que montar outro noutro espacio. Decidimos, pois, levar un modelo de crecimiento a un modelo de colaboración, dende a que poda entrar outros emprendedores a compartir a nosa experiencia, porque creemos que o traballo en equipo é moito máis gratificante que estar en moitísimos espazos á vez, que ás veces non das para todo. Entón, parécenos un modelo moi bo de crecimiento nese aspecto, e sobre todo porque nós temos un cariño especial ao Camiño de Santiago, valoramos moitísimo a esencia do peregrino, creemos que é moi importante seguir coidando os valores do camiño. E ao final, esto, escoitar, entender e atender tamén como máxima empresarial un pouco para o desenvolvemento deste proxecto coa túa irmá. Que maravilla. Gonzalo, antes falábamos do plan extra e das obras da Praza de Galicia na Estrada, pero hai máis propostas por parte da Deputación, como Máis Provincia, como o plan de infraestructuras deportivas. Que máis estades a facer en a Estrada da man da Deputación ou que fixeste nestes 2 anos e canto pode chegar o que dicías antes, non? A ser de importante para os municipios máis pequenos o apoio dunha institución como a Deputación? E é que precisamente cando chegaba aquí vía que había dentro do eslogan esto de escoitar, atender e entender. Pensaba nos consellos que me daba pois o xa conselleiro José López Campos cando me dicía que temos dúas orellas e unha boca, polo tanto temos que escoitar o dobro do que falamos. E iso foi o que quixen facer durante, sobre todo, os primeiros momentos no que escoitando o municipalismo eu definiría como que escoitando moito a xente eres capaz de entender cales son as prioridades e que cando unha administración pública, como é a administración máis próxima ao cidadán, escoita dentro dos recursos que sempre son escasos, entende cales son as prioridades da maioría dos cidadáns, no meu caso dos estradenses, pois fai de que a xente entenda de que está, pois, arroupada cunha administración cercana, próxima e que soluciona os seus problemas. E como temos que facer para solucionar eses problemas? Pois grazas a administracións próximas dentro da administración local como é a Deputación de Pontevedra, que nos dá moitos recursos que sempre son insuficientes, pero que cada vez son máis e que temos que agradecer, pois, esa aposta polo municipalismo, polos concellos, porque teñamos plans como ese Más Provincia e cada vez, pois, temos, pois, máis recursos para que con moi poucos mimbres fagamos un gran cesto que con moi poucas directrices, pois, que poidamos entender onde están as necesidades e que cada concello poida determinar cales son as necesidades máis concretas e que cada ano, pois, poidamos invertir, pois, eso, pois, millóns de euros en melloras dos servizos públicos como temos a nosa competencia. E despois que haxa, pois, plans significativos que faga que levantemos un pouco a mirada, que saquemos o piloto automático e que sexamos un pouco máis creativos. E isto falo do plan de infraestructuras deportivas, porque se non houber, estou seguro que se non houbera un plan que nos dirixira hacia un determinado tipo de infraestructuras como é infraestructuras deportivas, seguro que íbamos, bueno, pois a ser pouco menos creativos e íbamos a destinar, pois, os recursos, pois, a cuestións, pois, máis ordinarias. E que cando poñemos o foco nas infraestructuras deportivas vemos a importancia que teñen, pois, aquí temos representantes de colectivos, pero nós na Estrada temos, pois, máis de 1000 persoas en moitos colectivos que están practicando deporte día a día a nivel federal. E ademais, pois, dentro do turismo, e ademais aquí temos representantes turísticas, temos, pois, centos de probas anuais que se desenvolven nas nosas instalacións públicas municipais e que fan que a Estrada, as fins de semana, non solamente a fin de semana do San Paio da Rapa das Bestas, estea repleta de familias, sobre todo co deporte base, que veñen ás instalacións públicas municipais para desenvolver os seus eventos, as súas competicións, as súas federacións autonómicas de todas as disciplinas deportivas que teñen sede tamén na Academia Galega de Seguridade, que ten sede na Estrada, e que ese complemento perfecto son as infraestructuras públicas municipais. Por lo tanto, son un gran motor dinamizador do Concello e grazas a este plan de infraestructuras deportivas podemos mellorar anualmente, pois, as diferentes infraestructuras que pouco a pouco poderemos eso, gozar delas, tanto amplialas como conservalas, como crear outras novas. Toda razón que é o comezo ese plan de infraestructuras, porque despois está todo ese apoio á base do deporte que ao final chega a moitísimos cidadáns. Imos deixar aquí esta charla, pero quero darvos as grazas a todos, pois, a ti Silvana tamén e a todas por acompañarnos hoxe. Gonzalo, Fernando, Rafael, Silvana. Vou pedir un aplauso para eles, porque neste ratiño, neste chisquiño, demostraron que sí, que escoitar, que entender e que entender non é un eslogan, senón unha liña de traballo constante. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos. A vos. Grazas. Grazas. E imos desfrutar agora, imos ver agora a segunda parte do vídeo que víamos antes de balance. Nada, chamo xa a que me acompañen aquí no escenario e xa imos concluindo esta segunda parte e voltamos. Somos a provincia do deporte pola multitude de eventos deportivos que se fan nesta provincia e que permiten dinamizar a economía e o turismo. A Diputación de Pontevedra, arredor desta premisa, ten construído moitísimas propostas. Plans económicos para a mellora de infraestructuras municipais, tamén cun incremento moi importante nas axudas ao deporte, nalgúns casos un 50% máis. Co goberno anterior. Todo o mundo coñece Pontevedra pola calidade dos nosos deportistas que acadan resultados e que levan o nome da nosa provincia a todas partes do mundo. Eu en canto toco algo de deporte, para min eso son vivencias únicas porque o sinto. A provincia de Pontevedra é un polideportivo, un espazo para a práctica do deporte ao aire libre é magnífico. De nuevo. Falábamos o ano pasado de cifras históricas e neste ano temos que falar tamén de cifras históricas. Somos o mellor destino no comportamento da España verde, con un incremento de turismo internacional espectacular, iso se acada con asistencia a feiras internacionais, con a campaña que fixemos que está premiada en Xapón, en Sudáfrica, en Estados Unidos e ben acollida en Madrid, en Fitur. Iso todo nos axuda a seguir posicionándonos. Por primeira vez tamén fixemos unha estratexia de turismo 61, onde collimos a todos os municipios da Deputación de Pontevedra, da provincia de Pontevedra, e en colaboración co sector. Estamos tamén coa desestacionalización, coa internacionalización e a diversificación de fluxos, tendo en conta pois o Camiño de Santiago, tendo en conta a Ruta das Camelias, tendo en conta a Ruta dos Viños, tamén está a marcar un antes e un despois. Como provincia creo que estamos ante un dos mellores momentos. Vai incrementándose os beneficios que provocan as nosasas iniciativas. Creo que é moi importante dar a posibilidade de que os nosos veciños e veciñas, indistintamente do territorio no que vivan, indistintamente da súa poboación ou das súas condicións, puedan ter un acceso á cultura. Podemos presumir de ter creado un servicio específico dirixido á mocidade da nosa provincia. Fixemos unha aposta por ese tender pontes co tecido social da provincia. Indo aos seus lugares de traballo a visitalos, realmente había serias dificultades, pois non podían poñer unha rampa, nin adaptar un baño, nin tiñan mobiliario, porque ao final financiamos programas, proxectos, pero eles tamén precisan ter un presuposto para ese tipo de cousas. Estamos moi comprometidos co sector productivo relacionados co medio ambiente, como son a gandería e o mar. Temos transformado as palabras en feitos, eh? Medioambientalmente hemos invertido nestes 2 anos máis de 2,5 millóns de euros na provincia e creo que estamos en unha liña moi boa. Esta diputación máis municipalista da historia. Non só municipalista no sentido, no senso de a financiación de proxectos dos concellos que con Luis López se incrementou de forma notable, sino tamén en axudar digamos, a tramitar pois, moitos servicios a labor administrativa que os concellos non teñen. Importante tamén é o xiro enorme que se lle deu pois ao servicio oral, porque se facilitou o pago dos distintos tributos a toda a cidadanía. No servicio de consorcio de bombeiros aprobaron un RPT e aprobaron un convenio colectivo que facilitaba pois a vida dos bombeiros da nosa Diputación é algo que era esencial, é algo que era demandado, e gracias á labor que se fixo e gracias ao consenso tamén con eles, pois fíxose algo histórico para esta Diputación. Dende a área de cooperación transfronteriza levamos durante varios anos fomentando todo o que é as relacións internacionais entre a Deputación de Pontevedra, entre o sur da provincia e o norte de Portugal, a través de diferentes programas para que sexan uns territorios nos que teñamos non só ese patrimonio común, senón que teñamos tamén un patrimonio que podamos exportar e presentar a toda Europa. A Diputación invertiu casi preto de 6 millóns e medio de euros en desarrollo de novas tecnoloxías e digitalización da administración. Estamos apostando porque o que viva no medio rural e o que estea no medio rural teña as mismas oportunidades de acceso ás novas tecnoloxías. O obxectivo será seguir avanzando. Seguir mellorando. A calidad de vida. Construindo comunidade. Tender pontes coa administración local. Para que os concellos sigan confiando na nosa labor. Se sintan respaldados. Continuar e mellorar. Traballar polos veciños. Convertir a provincia de Pontevedra nunha provincia extraordinaria. Unha provincia do siglo XXI. O ano 3 sigue sendo un reto para a Diputación de Pontevedra porque temos que seguir traballando. Aproximando unha administración como é a Diputación. Seguir avanzando para que o Museo de Pontevedra teña pronto os edificios centrais, e teña pronto Santa Clara e, dende logo, que continuemos coa Bienal do 27, do 29, do 31. Temos esa tan boa acollida por toda o que son os veciños e veciñas e os alcaldes e as alcaldesas, da cor política que sexa, porque eso é unha realidade, nos vai a implicar, está claro, que exixirnos máis de cara ao futuro, pero tamén estou convencido que o futuro vai ser moitísimo mellor que o anterior. Seguimos tendendo pontes. Bo día. Imos xa con esta parte final do acto, mentres preparan aquí as cadeiras e o escenario, eu vou aproveitar para comentar que se fai un momentiño falábamos de turismo, falábamos de deporte, de asociacionismo e de municipalismo, como as catro bandeiras desta deputación. Eu quero engadir unha quinta, que é a cultura. Estamos na semana de Portamérica, un dos Rías Baixas Fest, dos que podemos máis que presumir tamén. Temos numerosas iniciativas a programas culturais. Esta semana coñecíamos tamén os galardóns, os premios de Mulleres que Opinan, que é unha cita imperdible que temos cada ano en Pontevedra. Temos a primeira edición do Premio Castelao de Textos Teatrais, temos a Bienal de Arte que mencionaban antes, e podería seguir, temos Mulleres de Palabras, podería seguir dicindo cousas ata esta tarde, a verdade. E bueno, a que ademais, aproveitando que estamos hoxe en Vigo, vou agradecer o apoio á cultura, especialmente nesta cidade, un área pois olvidada ou maltratada durante moitos anos e que agora, pois grazas á Deputación e á Xunta, soña xa co regreso do Teatro Cinefraga, que vai ter un festival que mencionaba antes Luisa, o Galicia Fest, este verán, e que dende hoxe, dende fai uns minutiños, desfruta xa dunha feira do libro, dunha nova edición da Feira do Libro que conta tamén co apoio da Deputación de Pontevedra e que convídovos a visitar, xa que estades todas e todos aquí. Así que nada, imos encarando xa a parte final, como dicía, de todo isto, e non quero que remate este acto sen que recibamos aquí sobre o escenario as persoas que levan 2 anos liderando o traballo que a Deputación leva a cabo día a día na provincia. Así que vou ir citando os deputados e as deputadas para que suban ata aquí e se coloquen nestas cadeiras e nos acompañen neste peche deste acto. Roberto Carrero, por favor, deputado de Cooperación Transfronteriza e Relacións Institucionais. Vou pedir aplausos, eu vou citando e aplausos para todos eles. Ricardo Martínez, diputado de Novas Tecnoloxías e Contratación. Jesús Almuiña, deputado de Asistencia aos Concellos, Transparencia e Administración Xeral. Marcos Guisasola, deputado de Medio Ambiente e Mar. Sandra Bastos, deputada de Igualdade e Benestar Social. Nava Castro, deputada de Turismo. Javier Tourís, deputado de Acción Comunitaria, Equipamentos Públicos, Fondos Europeos e Estación Fitopatolóxica de Areiro. Belén Cachaceiro, deputada de Infraestructuras Públicas e Mobilidade. María Ramallo, deputada de Cooperación Local. Jorge Cubela, deputado de Reto Demográfico, Xuventude e Desarrollo Cultural e de Cultura. Rafa Domínguez, vicepresidente, deputado do Museo Provincial e do Convento Santa Clara. Luisa Sánchez, vicepresidenta, deputada de Deportes e Economía e Impulso ao Emprego. E Luis López, presidente da Deputación de Pontevedra. Bueno, eu vou pedir agora ao presidente, a Luis López, que peche o acto, pero revisaba onte as súas declaracións no 2023, na investidura, isto é pasar revista. Falaba da cercanía cos concellos, falaba de potenciar a cultura, o turismo, o deporte, falaba de investir en infraestructuras e de apoiar as asociacións, de facer políticas sociais, de igualdade. Non sei se ti revisaches aquel discurso antes de preparar este que ven agora, este que imos escoitar agora a modo de balance, pero despois de 24 meses de escoita, de entendemento e de atención, penso que Luis pode estar orgulloso deste equipo que lidera e do traballo acadado por esta deputación que leva 2 anos tendendo pontes. Déixovos con el, co presidente da Deputación, con Luis López. Moitas grazas, Guada. Tíñao clarísimo, eu sigo tendo. Bueno, vicepresidenta anfitrioa, vicepresidente, compañeiros do Goberno provincial, diputados, deputadas, alcaldes, alcaldesas, colectivos aquí presentes, medios de comunicación, veciños e veciñas, moi bo día a todos e a todas. Eu, en cuestión de poucos días, este goberno da Diputación vai chegar ao ecuador do seu mandato, donde vamos a cumprir 2 anos ao fronte das responsabilidades que nos encomendaron os veciños e veciñas de Pontevedra. E como cada vez que toca facer balance, son moitas as decisións, os proxectos, os datos que cumpriría lembrar, pero todos xiran arredor dunhas preguntas cuxa resposta o resume todo. Está a provincia de Pontevedra mellor que en xuño do 23 naquilo que atinxe directamente a administración provincial? Rexeita a Diputación a polarización, ao sectarismo e ao populismo que tanto afasta aos cidadáns da política actual? E, por último, é a Diputación de Pontevedra unha institución máis eficaz á hora de atender as necesidades reais dos veciños desde a aldea máis pequena ata a rúa máis céntrica de Vigo? Eu, con toda a modestia, amigas e amigos, estou convencido de que a resposta a estas preguntas é un sí. E seguramente que todos os que me precederon lles gustaría poder chegar aquí e facer un balance deste 2 anos como acabamos a detallar aquí. E non o estou falando en clave persoal, porque todos estos logros non é gracias a min, é grazas a vós. E si todos estos logros lle houbera que poñer unhos nomes e apelidos, non levarían o de Luis López Diéguez, levarían o de provincia de Pontevedra. Así que, antes de nada e por encima de todo, parabéns e grazas. E son múltiples os indicadores que falan deste avance, cada un deles constitúe unha razón de peso para continuar gobernando con máis ganas, con máis forza e ca mesma humildade que no ano 2023. E malia todo, os grandes logros non están tanto nunha obra, nun acto, nunha cifra, sino no novo e necesario xeito de gobernar. Unha marca que abrangue a todo e na que caban todos. Pensen o que pensen, vivan onde vivan, voten o que voten. Falo de escoitar, entender e atender. Escoitar para enriquecer ese proxecto con todas as achegas que nos fan desde os colectivos, desde outras administracións e os propios cidadáns. Entender que a Diputación non é unha institución repartidora de recursos, senón que é unha casa cunha visión do que é e do que debe ser a provincia. E como resultado de todo isto, a terceira pata, que é poder atender a todo aquel que o preciso, todo aquel que o precisa. E este modelo é o que nos levou a levar todas e cada unha das iniciativas que realizamos desde estos 726 días que van desde aquel 6 de xullo. En primeiro lugar, non temos outra prioridade que non sexa a de estar ao carón da xente, porque a escoita é un dos primeiros dos nosos compromisos. Fíxense, a Diputación nestos 2 anos realizou 4.530 actos, un 83% máis que o anterior goberno no mismo período. Entre eles, pois, houbo 1.200 actos nos que eu estiven como presidente, pero no conxunto, con este equipo, fenomenal equipo que me acompaña, tuvemos 2.988 presentacións, inauguracións, entre outras. 1.025 reunións con colectivos, 395 visitas a concellos. É dicir, estivemos en máis de 4 veces en cada un dos 61 concellos e 222 conferencias de prensa, 5.114 comunicados e contidos informativos remitidos a medios. Nunca, nunca antes a Diputación tivera esta presenza tan activa e constante e familiar como a deste Executivo e que conlevou unha mellora importante na percepción desta institución por parte da cidadanía, según os datos que obran. E os primeiros que constatan isto, pois é o feito de que celebramos máis de 4 actos ao día, mentras que o anterior goberno non chegaba a 3. 10 reunións cada semana, fronte ás 2 que había antes. 4 visitas a concellos cada semana. Antes, co bipartito, chegaba a unha. E máis de 2 conferencias semanais. Antes estábamos a falar dunha media de 1,7. E seguramente que haxa máis colectivos que requiren a nosa presencia, seguramente que noutros territorios e noutros concellos da provincia pois requiren que teñamos un maior despliegue. Eu son consciente delo, pero con estas cifras ninguén nos pode negar que somos unha diputación que fai, que está e que conta. Escoitar é a prima irmá da colaboración institucional. Eu, moitos dos que estades aquí, sodes protagonistas destes 2 anos de Tendendo Pontes. Van, non en van, no ano 2025, imos a rematalo, donde os alcaldes e alcaldesas da provincia tiveron un encontro de traballo, un non, mínimo 2, comigo, co presidente. Polo tanto, eu isto o aplicamos a outras institucións, porque esa colaboración é ca Xunta de Galicia, é co Parlamento, é con a Universidade, a FEMP, a ACT Río Miño, asociacións empresarios, sindicatos, clubes, federacións, cofrarías, cooperativas, en definitiva, todos tiveron a nosa man colaboradora e que vai a permanecer durante moitos anos. Escoitamos a provincia, e froito de ter os 5 sentidos no territorio, extraemos media dúcia de conclusións que son as bandeiras do noso goberno. Entendemos a provincia arredor de 6 piares. Entendemos que o futuro desta provincia extraordinaria pasa por impulsar 61 apostas de investimentos en 61 concellos. Entendemos que o movimento veciñal é un motor que debía ser recuperado. Entendemos que esta é a provincia do deporte, que as Rías Baixas son mar e interior, que a Diputación actúa co reto demográfico cando descentraliza a súa actividade. Entendemos, finalmente, que a cultura é o selo de identidade do noso territorio. Vádesme a permitir que me deteña en cada un destos piares para salientar os datos máis relevantes. E imos comenzar pola prioridade número 1, os concellos. Eu, como alcalde que fun, coñezo perfectamente as necesidades e as dificultades que atravesan principalmente os pequenos e os medianos. Por iso, incrementamos un 30% o orzamento para cofinanciar o persoal ao servicio de axuda no fogar. Por iso, sabemos da falta de medios e de persoal que axudamos, colaboramos con eles para realizar 300 informes, participar en apoios en tribunais máis de 200 e facer esas asistencias técnicas máis de 140 tan necesarias. Como tamén lles axudamos, e por iso facemos nos servicios máis básicos, desde todos aqueles que teñen que ver ca recollida de residuos, abandono de vehículos, abandono de animais. Pero neste momento hai unha demanda no seo dos concellos en ninguén, en particular o Goberno de España, pode mirar para outro lado. Eu, quen queira escoitar os concellos o día de hoxe, atoparase cun clamor unánime que di financiamento. Pois a ese clamor a Diputación responde alto e claro. Máis financiamento ca nunca. E quédense co dato, se cadra, que mellor explica esta acción da Diputación. En 2 anos mobilizamos en investimentos 235 millóns de euros, máis de un milleiro de actuacións nos 61 concellos da provincia. 60 actuacións, máis de 600 actuacións, a través e grazas aos 96,4 millóns de euros do Plan Mais Provincia, co que tamén se contrataron a case 1.400 personas desempregadas. 59 grandes investimentos cunha dotación de 38 millóns de euros do Plan Extra. A primeira vez que un plan extraordinario chega a todos os concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. 180 modernizacións e infraestructuras deportivas a través de dous plans de infraestructuras deportivas dotados con 12 millóns de euros. 40 actuacións ao abeiro do PON 2030 de 28,1 millón de euros. Máis de 21 millóns de euros a través dos convenios bilaterais que temos cas cidades de Pontevedra e Vigo. E non me quero esquecer de aquilo que conecta hasta o último núcleo da provincia, dos máis de 1.700 quilómetros de estradas provinciais, porque tamén en 2 anos o Servicio de Infraestructuras inxectou 17 millóns de euros en convenios con 19 concellos e emprendeu 43 obras en 30 concellos. E agora, diante dos alcaldes e alcaldesas da provincia, eu vouvos a pedir que fagamos un exercicio. Imaxinádevos o poder transformador que lle poderíamos seguir dando a esta provincia se nos permitira o Ministerio de Facenda poder utilizar o superávit. Porque o que é inimaxinable é que se penalice a quen fai os deberes, que se penalice a quen cumpre. E axudar aos concellos é a vía indirecta que temos para apoiar aos veciños e ás veciñas, pero tamén actuamos directamente. Eso, senón que llo pregunten ás 13.000 persoas que durante a fin de semana pois mobilizamos con diversos programas para que coñecen e disfruten da provincia, ou tamén o saben todos aqueles colectivos que rescatamos e que é o movimento veciñal. Un motor de cohesión social, un motor de equilibrio territorial e de benestar. E este motor veciñal pasou en 2 anos de 0 a 800. De 0, que eran os que se beneficiaban hasta que chegamos a nós ao goberno, e de 800 colectivos que son os que xa se axudaron e se beneficiaron cas axudas que temos desde a Diputación, Asociación de Veciños, Asociación de Mulleres Rurais e Comunidades de Usuarios de Augas. Aquí destinamos 8,2 millóns de euros donde facíamos unha previsión inicial no orzamento, pero que en base a infinita ou multitude de solicitudes, pois fomos incrementando con sucesivas modificacións de crédito. E desde o primeiro día o movimento asociativo ocupa un lugar destacado na acción de goberno do mesmo xeito que o deporte. Un deporte do que nós temos unha visión moi clara, somos a provincia do deporte, e tamén temos unha misión perfectamente definida, que o saiba todo o mundo. En estes 2 anos aplicamos unha estrategia transversal que beneficiou a parte de infraestructuras, pero tamén a todos os deportistas, en especial esa aposta polo talento dos mesmos desde a base a llata a élite. E isto, pois, baixo a batuta da vicepresidenta Luisa Sánchez, responsable de deportes, e agora pois con ese apoio da nova directora de deportes, Xisela Aranda. E deste xeito, investimos 36 millóns de euros para 215 actuacións que realizamos en materia de infraestructuras deportivas nos 61 concellos da provincia. Aquí, sen contar outros recursos especiais que xa se comentou, como pode ser a achega económica do 50% para realizar a grada de gol, que ascende a máis de 13 millóns de euros. Estamos a carón de 720 deportistas da provincia, donde incrementamos o apoio nun 50%. Atraemos nestes 2 anos a centos de eventos de carácter local, nacional e internacional, o cal pois, nos permite xerar uns ingresos, diversificar o turismo e tamén posicionar no mapa a Galicia. Aquí falamos xa de que acadamos, conseguimos que la Vuelta a España esté por segundo ano consecutivo ás series mundiales de triatlón, en todo momento, pois ese posicionamento claro para que Vigo sexa sede mundial para o 2030. E poñemos tamén axudas, medidas novidosas. Axudas para o turismo deportivo, axudas ao Depoban, un programa novidoso no que pretendemos que as entidades deportivas teñan furgonetas ou outros vehículos, unha nova cátedra do deporte. Coa universidade, a Academia Máis Talento, motor para pilotos de rally, proxectos ca Fundación Celta, entre outros moitos, porque semana tras semana a provincia é un estadio deportivo ao aire libre. E o deporte é benestar, é comunidade, é economía, é territorio. O deporte é sinónimo da nosa provincia e imos a seguir traballando para que vaia a máis. E non é posible abordar a marca do noso territorio sen mencionar o turismo, que vai camiño de atraer 2 millóns de persoas que veñen ao noso territorio. E como lles dicía, na Diputación entendemos que o destino Rías Baixas tiña unha débeda co interior da provincia. E díxono, e repito, a batea identifícanos como o cocido. E o bo de todo é que non temos que escoller, témolos aquí. Todo está aquí. O interior, que amosamos na nosa campaña Cando Volves, que recolleu un primer premio en Xapón, logo en Sudáfrica, ahora en Estados Unidos, e os que quedan de aquí a final de ano, o litoral, premiado por National Geographic como o mellor destino de praia, o sector, cuxas opinións están recollidas na estratexia de Turismo Rías Baixas 61, e o anfitrión, que ocupa un lugar central nas nosas políticas turísticas. O turista nacional, tratado aquí como unha segunda familia, é o estranxeiro, que xa estamos en algúns meses do ano recibindo ou supón un 45% do que nos visitan. A tranquilidade das estancias nos balnearios a través de programas como Lecer en Familia ou máis Benestar, ou tamén co entusiasmo vibrante do Rías Baixas Fest, esos 6 festivales que se aglutinan baixo esta marca. O tradicional, visible co apoio que incrementamos ás festas de interese turístico internacional, pero tamén a vanguarda, a través de produtos novedosos como pode ser impulsando o enoturismo, a camelia ou o té de areeiro. E algo moi importante. É compatible o crecemento co benestar veciñal? Como? Desestacionalización, calidade e sustentabilidade. Algo que xa temos, que somos nós. Por lo tanto, aquí non hai que inventar absolutamente nada. E por moito que outros se empeñen a calificar isto como un problema, cando o que son ingresos, emprego, equilibrio territorial, nós témolo claro. O futuro pasa por máis Rías Baixas, nunca por menos. E onde hai un visitante, hai unha fonte de dinamización social e económica. Ninguén pode ser alleo a isto. E eu creo que tampouco é alleo a nós o papel que a Diputación xoga para afrontar o reto demográfico. E non só a través dos 2,5 millóns de euros de axuda que se puxeron en marcha a través do creado Servicio e área de políticas de xuventude, non só por programas de capacitación tecnolóxica para os nosos maiores, non só por axudas para reformar locais xuvenís ou emprender proxectos de iniciativa social, ou non só con proxectos pioneiros como o de a creación dun bus gratuito entre dous concellos, entre tres concellos do rural como son Portas, Campo Lameiro ou Moraña, senón que aquí entendemos que axudamos a afrontar o reto demográfico cando procedemos a unha descentralización, a realizar actividades fora do eido urbano. Levamos o mestre Mateo por primeira vez na súa historia ao rural, a Lalín. As sedes da Bienal, que se inaugurou o día 30 de xuño, hai outras localizacións, non só en Pontevedra. Temos eventos deportivos de calado internacional nas contornas rurais. A primeira gala de turismo, por primeira vez, foi fora das cidades, que foi en Moraña. E así un continuo e sucesivos exemplos dos que podría dar conta. Pero, amigos, eu quero pasar ao último eixo que vos comentaba, a cultura. E aquí quero destacar principalmente dúas puntas de lanza. Primeira, Arte Bienal Contemporánea de Pontevedra, a máis antiga de España, que despois de 15 anos recuperamos co tesón e o esforzo do vicepresidente Rafa Domínguez, precisamente con sedes en Vigo, pero tamén en Ponteareas, O Grove e Sanxenxo, e a arte xa volve, o decía o seu lema, e con ela a vanguarda cultural á provincia. Segunda punta de lanza, o Teatro Cinefraga, a gran xoia cultural de Vigo e que xunto ca Xunta de Galicia, que aproveito para saudar a delegada territorial Ana Ortiz, pois a vamos a convertir no referente cultural do noroeste peninsular. Pero non só isto, porque aquí, en cultura, non deixamos ninguén atrás. A música popular, co Culturea, un 25% máis de recursos que fai 2 anos. A música en galego, o máis música, con 40% máis de recursos que cando iniciamos o mandato. As producións audiovisuais, co programa Rías Baixas Acción, os festivais de cinema e o das artes escénicas, a literatura, co Pontevedra Literaria e outras moitas iniciativas. E todas elas, teñen unha institución que os apoia para converter a provincia nunha casa en maiúsculas da cultura. E amigas e amigos, máis alá destas 6 áreas que vos comentaba, entendemos que a provincia pode dar moito máis de sí e a Diputación presta unha atención absoluta a todas as áreas da súa competencia, en ocasións con resultados inéditos en cada sector. Ya hai moitas primeiras veces. A primeira vez que lanzamos un proxecto estratéxico para a Diputación e para a provincia, que é converter as liñas en desuso de ferrocarril entre Pontevedra e Arcade nunha senda verde, como que a primeira vez que a Diputación lle reclamou a Audasa o IBI dos concellos polos que esta é atravesada, IBI que estaba sin pagar, ou a primeira vez que se habilita unha liña de axudas para a Asociación de Voluntarios de Protección Civil, ou a primeira vez donde se pon en marcha un programa pensado para as familias con menores a cargo, o Lecer en Familia, a primeira vez que se aproba o convenio colectivo para o persoal do Consorcio Provincial de Incendios e Salvamento de Pontevedra, ou como a primeira vez, despois de moitos anos, que se lle dá un impulso a unha nova ponte internacional entre As Neves e Monxao. A primeira vez que as cofrarías de marisqueo e as cooperativas agrogandeiras poden utilizar os seus recursos para afrontar o máis necesario e o máis acuciante, que era o gasto corrente, como a primeira vez que se crea unha oficina tecnolóxica en Galicia para concellos en ciberseguridade. Podría continuar por todas e cada unha das áreas, pero tamén me quería parar e falar algo do que non se estila no noso mundo, pero que considero que é clave para acertar: a autocrítica. Autocrítica que é libre e sincera, non para maquillar ningún escándalo. E isto, pois, é o que nos leva, porque tampouco non poderíamos vir aquí falar de escoita se só tuviéramos oídos para os eloxios, ou tampouco poderíamos vir a falar aquí se non estiveramos disposto a asumir erros propios. E hainos, claro que sí. Eu, efectivamente, a ese ritmo frenético que temos, os datos o din, máis de 4.500 actos, nos impide ter certo repouso para valorar os retos a medio prazo. Eu asumo en primeira persona que as novas medidas traen consigo os novos erros, pero temos que afinar para ir a esa perfección ata acadala. Asumo que, como probablemente inexperiencia ou si foi a inexperiencia o que nos levou a precipitar algunhas decisións, como tamén retrasar outras que tiñan que haber decidido, que tiñamos que haber decidido antes. E, como non, asumo a miña relación conflitiva co reloxo. Estou progresando adecuadamente, pero hei de dicir que a puntualidade sigue sendo o meu talón de Aquiles. E amigos e amigas, quen fai equivócase. E xa o avanzo. Isto non vai facer que deixamos de facer, de contar e de estar. E seino porque estou rodeado dun grupo de persoas que terman deste proxecto. E xa para rematar, lle quero dar as grazas a eles. Grazas ao mellor equipo que podía ter, aos diputados que estiveron, que están e que repito, grazas ao mellor equipo de goberno que podería ter, os deputados que estiveron, os que están e os que estarán. Grazas aos traballadores da Diputación. Detrás de cada expediente, de cada proxecto, hai unha profesionalidade exquisita. Grazas ás alcaldesas e aos alcaldes pola colaboración, porque convosco fixemos que tender pontes fose moito máis que un lema. Grazas a todos os colectivos que nos estades apoiando e do que aprendo cada día. E grazas a todos os pontevedreses por o apoio, pola confianza na súa Diputación. Escoitar, entender, atender, só ten un obxectivo, estar á súa altura. E agora vamos a seguir neste ambicioso proxecto, pero vos necesitamos. Grazas por anticipado, vamos a por terceiro ano tendendo pontes. Nada máis, grazas. Grazas, rapaz. Grazas. Sí, pero para la foto. Disculpade, que non rematamos, eh? Non. É unha foto, un momentiño, pero quédanos un chisquiño. Podedes volver ás cadeiras. Vemos alí o café, que xa corremos todos, pero falta un minutiño. Vamos a hacer esta foto de equipo. Moitísimas grazas, presidente. Claro, fixo un discurso tan bonito, cun peche tan bonito, que parecía xa o final. Pero non, antes de despedirvos, imos ver un último vídeo que fai balance dos datos acadados nestes 2 anos de goberno. Moitísimas grazas. Bueno, pois agora sí, este sería un pouco o resumo. Acabamos de escoitar o presidente contar todo o que se fixo nestes 2 anos, esa intención de escoitar, entender e atender tamén no ano 3 que está por vir. Agradecervos a todas e a todos, presidente, vicepresidenta, vicepresidente, deputados, deputadas, alcaldes, alcaldesas e a todos e todas os que estades hoxe aquí, tamén os que siguen online. Agradecer ás intérpretes e a todos os traballadores que fixeron posible este encontro e invitarvos a todas e a todos a que comecedes escoitando agora nun café aquí nesta outra banda do espazo. Moitísimas grazas.